Lección 1 do noso manual de GeoGuessr para a escola primaria. Primeira lección que podemos aproveitar do xogo do GeoGuessr. Os hemisferios. Sabemos que o Ecuador é esa liña imaginaria que divide a Terra en dous hemisferios, hemisferio norte e hemisferio sur. Ben, pero se temos en conta a posición do Sol, podemos adiviñar en que hemisferio estamos. Cando estamos xogando ao GeoGuessr, podemos descartar un hemisferio completo, o cal é moi valioso para poder despois dar co sitio. Por que sabemos isto? Pois pola posición do Sol. Se vemos o Sol cara ao sur, estaremos no hemisferio norte, que é o que estamos nos afeitos a ver ese Sol, especialmente no inverno, vemos aí o Sol que fai ese camiño tan curto, sempre no lado sur, hacia o sur. E nunca vemos o Sol no norte. No hemisferio sur sucede xusto ao revés. O Sol está no norte e nunca o poden ver ao sur, porque está como no outro lado do mundo. E despois na zona de Ecuador sí que depende tamén da época do ano, pode estar sur, norte, incluso no cénit, xusto arriba. Así que esa vai ser unha pista moi boa para saber se estamos en Europa ou se estamos en América do Sur ou Oceanía, ou, bueno, vale para distinguir este tipo de cousas. Como o sabemos? Pois porque o xogo incorpora un compás. Por exemplo, nesta imaxe, vemos aí o Sol, podemos ver o compás na parte superior, podemos ir movendo, vai variando o punto no que está, podemos comprobar que temos o Sol cara ao norte-nordeste. Entón, evidentemente, esta imaxe, xa de entrada, sabemos que ten que ser hemisferio sur, que no hemisferio norte, en xa máis, en ningún momento, iríamos a topar o Sol nese punto cardinal. Por tanto, estamos no hemisferio sur, atoparemos despois máis pistas que nos van permitir descubrir que estamos na Argentina. Aquí temos unha pista tamén bastante boa para descartar incluso en que país. Así como funciona o xogo, utilizando este sistema de ir descartando e mirando as pistas, ir ao final detectando en que lugar estamos. Neste caso temos xusto o contrario. Vemos que o Sol está no sur, xusto no sur. Por tanto, iso indícanos que estamos no hemisferio norte. Despois podemos ir atopando outras pistas que nos van a axudar a identificar o país no concreto. Entón, isto do Sol, da posición do Sol e dos hemisferios, pois é unha aprendizaxe tamén interesante, ser conscientes de que o noso mundo, a nosa forma de velo, desde o hemisferio norte, pois é unha parte, unha visión parcial do mundo. Que en outros lugares, noutras zonas do noso planeta, a visión é xusto a contraria. Por tanto, é unha cousa que se pode aprender na escola primaria xogando co GeoGuessr.